Excelencia en Fisterra e a 10ª edición que conxuntamente con eles facemos do desembarco pirata. Non sei se sabedes, pero moito lo sabedes, é un hermanamento ca cidade iglesia de Poole, donde un dos seus máis insignes homes atacounos no ano 1404 e levouse unha cruz. No ano 2000 trouxeronos outra cruz en sinal de resarcimento. Nestes tempos que corren que hai tantas guerras, facer unha festa de un ataque creo que ten mérito, máis é un símbolo de algo. Agora vos vai dicir unhas palabras a alcaldesa de Fisterra, Áurea Domínguez, a que temos que agradecer, que colabora moitísimo con nós, cos piratas, simplemente dicirlle gracias, e aquí atendes de pirata. Hola, boas tardes. Boas tardes, queridas veciñas e veciños de Fisterra, amigas, amigos, visitantes chegados de outros portos, de outros lares. Hoxe o noso mar, a nosa vila e os nosos corazóns visten de festa para celebrar a 10ª edición do Desembarco Pirata, un evento que xa é tradición e orgullo nesta terra. Hai máis de 600 anos, Fisterra viviu días de resistencia heroica fronte ao saqueo e a injustiza cando os piratas de Jarripei desembarcaron e intentaron levar o noso tesouro máis prezado, o espírito do Santo Cristo, a vitalidade do noso pobo. Pero hoxe estamos aquí para celebrar o encontro. Benvidos, piratas de Poole, descendentes de Jarripei, aquí están con nós nesta festa. Esta festa que medrou edición tras edición e que non podemos perdela, ten que medrar máis e máis aínda con todos vós. Reflicte a perfección da alma fisterrana, xenerosa, aberta, loitadora e sempre disposta a acoller con humor e alegría. O longueirón, protagonista exquisito das nosas mesas, e o espírito dos piratas e dos veciños son os protagonistas de hoxe. Quero agradecer de corazón a todas as persoas voluntarias, asociacións, agrupacións culturais, as charangas, que fan posible estes 2 días de ledicia e amistade. Gracias outra vez aos piratas de Poole que nos veñen aquí a disfrutar connosco. Gracias polo voso traballo a todos, pola vosa implicación, porque sen vos non existiría este evento do que nos sentimos tan orgullosos. Invito a todas e a todos a desfrutar con respeto e alegría. Participemos cos nosos mellores disfraces, abramos os brazos a quen nos visita e fagamos desta 10ª edición unha xornada para lembrar. Que soe a música, que corran as historias pola rúa, que Fisterra demostre ao mundo que aquí, nesta esquina da terra, somos festeiros, pero somos conciliadores. Somos Fisterra. Viva Fisterra! E os piratas de Monte Alto, que seguro que están para aí para loitar.